Queres coñecer a Illa da Toxa en menos dun minuto? Sabías que a Illa da Toxa topas en pleno corazón das Rías Baixas e ten unha atracción turística única no mundo? Si, o que escoitas, a súa capela feita con conchas de vieira é única e exclusiva no mundo. Durante séculos o único acceso posible a Illa da Toxa era por mar ou andando con baixamar ata a construción da ponte. Isto permitiu que a illa evolucionase. A Illa da Toxa fai unha aposta clara e firme pola conservación da contorna, a natureza e os seres vivos que habitan nela. Tal e como podes ver, a Illa da Toxa é un lugar perfecto para facer sendeirismo, dar un paseo en bici ou desconectar da túa rutina. Nos aconsellamos de que fagas algunha das súas sendas, por exemplo, visites a aldea Grovit. Se faz a túa visita cun can a Illa da Toxa, que saibas que tes a túa disposición un parque canino onde podes poñer en práctica a túa destreza como adestrador canino. Nos aínda temos moito traballo por diante. Deixa un comentario se estiveches na Illa da Toxa. Se nunca estiveches e decides vir, lembra que a única pegada que dedes deixar na Illa da Toxa son as dos teus pés.